O Abanqueiro pon punto final a unha campaña para o recordo, con ascenso á primeira Fútbol. A vitoria no campo do Loaña por 1-3 concedeulles a promoción directa. Lesende, Xuventud Aguiño, Sporting Lampón, Atlético Oleiros e Cruído seguirán un ano máis na segunda, mentres que o Queiruga descende a terceira. 20 vitorias en 30 partidos dan boa fe da gran temporada que lle valeu ao Abanqueiro o ascenso á primeira Fútbol. Unha campaña na que pugnaron de inicio a fin co Racing San Lorenzo e na que os boirenses certificaron a súa volta á primeira Fútbol na última xornada. Visitaban o campo do Loaña, equipo sen nada en xogo, e o 1-3 final consumou un ascenso máis que meritorio. Con ningún equipo da comarca xogándose nada, o máis apaixoante foi a vitoria do Lesende sobre o Cruído no derbi de Lousame. Os goles tardaron case un hora en chegar cando se adiantou o filial do Noia, pero un hat-trick de Isaac Alcalde deu a vitoria ao Lesende. Os de Cabanetán remataron a campaña sextos clasificados, mentres que os seus veciños caíron á 10ª posición. Impresionante foi tamén a vitoria do Sporting Lampón ante o Rois. O campo da Mina desfrutou dun espectáculo goleador dos seus que se impuxeron a un equipo xa descendido por 7-0. 3 puntos que lles valeron para finalizar en 9ª posición. A parte negativa da xornada viviuna o Xuventud Aguiño, que caíu ante o Sar por 2-1. Un encontro no que ningún conxunto se xogaba nada e o que os aguiñenses chegaban para despedir a temporada. Un meritorio 7º posto e a proba da boa temporada do Xuventud. Outra das goleadas da fin de semana protagonizouna o Atlético Oleiros, que caiu na casa por 2-5 ante o Amio. Os ribeirenses despiden a temporada na 10ª praza. E a cara amarga da temporada viuna o Queiruga, que nesta última xornada despideu unha campaña para o olvido na que remataron na última posición. O ano que ven tentarán regresar á categoría dende a terceira Fútbol.